A paixón pola cultura. A miña infancia na aldea do Seixido, concello da Lama, 1941-1950, ia marcar ao longo da miña vida o meu sentido de pertenza a un país, a unha terra que posteriormente se configuraría nun sentimento nacionalista. O meu paso polo Instituto de Pontevedra, 1951-1958, permitiume coñecer a profesores relevantes, Aquilino Iglesia Alvariño e Xosé Filgueira Valverde. Pasados algúns anos puiden saber que eran grandes poetas e escritores. En Pontevedra tiven a oportunidade de escoitar a Ramón Otero Pedrallo, Cunqueiro e Castroviejo como conferenciantes fantásticos e entretidos. Valle Inclán era unha figura moi ligada á Boavila e podíamos visualizarlo a través do seu fillo Xaime, que con José Unamuno, fillo de Don Miguel, deixábanse ver cada día percorrendo as típicas tabernas da cidade. Durante o bacharelato puiden participar en moitas das actividades culturais que no Instituto de Pontevedra se desenvolvían: teatro, coro, viaxes. A maior alegría que tiven nesa altura, aos 14 anos, foi un día que Luís Cochón deixoume para ler o libro de cousas de Castelao. Para min foi unha verdadeira revelación de como se podía entender Galicia tal como o escritor Rianxeiro o reflectía. O relato breve A Marquesiña gustoume tanto que aprendino de memoria e xamais se me esqueceu. En Santiago de Compostela, 1959-1966, durante os meus estudos de medicina, o mergullo na cultura galega era ben difícil, por non dicir imposible. Eran anos escuros. Nos paseos pola Ferradura sempre nos detiñamos no monumento a Rosalía de Castro. Os versos escritos naquela escultura liámolos e reliámolos con emoción sen apenas facer ningún tipo de comentario. As miñas paranzas por Xirona, Madrid e Xenebra, 1967-1973, para especializarme en psiquiatría, afianzaron a miña identificación coa terra e o orgullo das miñas raíces. En Suíza, cun grupo de amigos, traballamos arreo na asociación A Nosa Galiza, realizando actividades culturais de cara á sensibilización dos nosos compatriotas emigrantes en Xenebra. De volta á terra en 1973, establecíme en Vigo. Nesa altura coñecín e tratei a persoeiros da cultura galega: Isidro Parga Pondal, Valentín Paz Andrade, Xaime Isla, Fernández del Riego, Álvaro Gil, Blanco Amor e a outros escritores máis próximos en idade: Méndez Ferrín, Bernardino Graña, Carlos Casares, Francisco Rodríguez. A pulsión pola cultura galega fixo posible o reto de escribir en galego, unha lingua que nunca estudiara simplemente por militancia. Fundador de revistas e editoriais, Edicións do Rueiro, Mancomún, Lumeiro, Editora de Vagalume, Mare Magnum e colaborador de outras, a miña paixón pola cultura era máis que evidente, sempre en función de conseguir un país culto, democrático e dono de seu.